Este 2018 as casetas do Paseo da Calzada na Festa do Albariño botaran o peche moito antes que en anos anteriores. O Pleno do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas aprobou que non están abertas máis aló das 12:30 da noite para loitar contra o botellón. Sale moita xente perjudicada, é dicir, eu creo que non hai ningún beneficiado. A festa paralízase, ven a tomar viño, paralízase ás 12 ou 12:30, as terras e as casetas, a xente que empeza a chegar a esa hora, o verá como a que voa lá. A festa perderá, o Consello perderá. A Asociación Adegas do Salnés, cun representante no Pleno do Consello, foi o primeiro colectivo en manifestar a súa oposición a esta decisión. Recoñecen que hai moitas medidas que se poden tomar para mellorar a festa, pero esta non é a máis axeitada. É unha gran festa, ten moita afluencia de xente, ten moita xente xoven, xente que, por encima, que ven a conocer o viño, a beber o viño por primeira vez, que algún ao mellor se pasou de rosca, pero se pasan de rosca igual con outros produtos, é dicir, non podemos sentirnos culpables deso. Nós temos que propoñer un consumo moderado, nós temos que propoñer a visión e a calidad dos nosos viños, das nosas marcas. Reducir paulatinamente o horario de apertura ou reordenar e ampliar o espazo das casetas máis aló do Paseo da Calzada son outras das medidas que propoñen. O replanteamento do espacio pode ser moi positivo, ampliálo, poden haber máis separación destas para que a aglomeración non sea ali, naquel cacho, aquela hora en conxunto. Propoñemos tamén que se poida ir cerrando antes, propoñemos tamén que se corte un pouco máis a entrada de coches e se poñan autobuses desde fora que traigan e movan xente hacia a festa. Pero, sobre todo, reclaman que se busque o consenso, aínda que recoñecen o peso da decisión aprobada polo Pleno do Consello Regulador. Piden reunións co sector para pactar os posibles cambios que se poidan realizar na multitudinaria Festa do Albariño. A festa é un conxunto de todos, pero o máis importante de todos é dos veciños. Festa é de todos, pois creemos que tomar decisións non as debía tomar ninguna parte unilateralmente. Outros colectivos como Cambados Zona Centro ou o partido Somos Cambados, membro ademais do cuatripartito que goberna o Concello, xa manifestaron tamén a súa oposición a esta medida.